cosa que non se vede. O vento tem mistério. O vento mistério é. Às vezes é murmúrio, sopro mai na da brisa. Sobre o Miño, arrolador, semelhante a uma sorrisa. Às vezes o vento zoa, terrível, ameaçante. Leva nos lados e árvores coa súa forza de xigante. O vento tolo, na noite, corre, grúa, brama, berro. Eu escoitalo medroso acochadiño na cama. O vento pasa bruante, con forza de xigantón. Eu sinto por el respecto e sempre de chamo dono.